unha ferramenta máis, unha ferramenta, en definitiva, que o Partido Socialista de Galicia quere poñer ao servicio da cidadanía, unha ferramenta de achega das nosas propostas, unha ferramenta de achega das nosas ideas, pero, sobre todo, unha ferramenta pensada, eh, planificada, para coñecer máis, eh, sobre todo, coñecer mellor ao noso candidato eh, a Xunta de Galicia, Pachi Vázquez. Coñecer máis eh, a unha persoa moi interesante, Coñecer e saber máis sobre o máis que probable futuro presidente da Xunta de Galicia, non temos ninguna dúbida. Saber máis, coñecer máis sobre a súa vida política, sobre a súa vida profesional. A vida política e profesional dun home tenaz, moi valiente, un chisco tímido, ainda que non o pareza, podo decilo. É un home traballador hasta esta extenuación, pero ademais capaz de disfrutar dos placeres da vida, da súa familia, dos seus amigos, dos seus compañeros e das súas compañeiras de partido.